Moitas grazas, señor presidente. Moi bo día, señora conselleira, bo días ás señoras e señores deputados. Comezo dicindo que lamento profundamente que con estes orzamentos que non sei se os elaborou a súa propia consellería ou os impuxeron da propia Xunta con remanente de outras consellerías e xeito de esmola, nun incremento de 260 millóns de euros nun orzamento que a súa consellería solo se leve un 15 millóns, un 5%, parecenos moi pouco. E, aínda por riba, vemos que así non se van a cumprir os obxectivos que o señor presidente remarcou no debate de investidura cando dixo que esta 10ª legislatura será a do medio rural. Presenta vostede aquí un orzamento que para En Marea presenta unha clara falta de compromiso co medio rural, reducíndose as actuacións en valorización do medio rural en máis de 44 millóns de euros, que representa un 33%, ou a dinamización económica do medio rural en 69 millóns de euros, o que representa un 20%. Para a Marea, estes orzamentos van a dar como resultado que Galiza fique cada vez máis vulnerable e dependente, impedida de dispor dunha política agro-rural propia feita en función das súas necesidades. En concreto, a crise que levan padecendo durante anos os nosos sectores productivos agrarios está na orixe de toda esta situación. Comézase por imposibilitar que a xente pode vivir do seu traballo mediante a imposición de prezos ridículos e obstruindo toda posible alternativa para logo ofrecerlle como a mellor saída o abandono e o monocultivo forestal de crecemento rápido en terras agrarias abandonadas. 300.000 euros menos de orzamento para a implementación dun PDR que está sendo executado tarde mal e nunca. Imos ver que excusa van a poñer vostedes cando teñamos que devolver os cartos a Europa, como pasou co antigo director da Gader, o señor Crespo. Un PDR 2014-2020 que elaboraron vostedes sen ter en conta os sectores implicados. Foi vergoñento que se abrira un proceso de participación e información pública despois de remitir xa a súa proposta á Comisión Europea. Non sei se lembra vostede cal era o orzamento do anterior PDR no que a investigación se refire, eran 19 millóns de euros, actualmente hai 1 millón de euros. O orzamento para a cooperación do anterior PDR eran 14 millóns de euros, actualmente hai 12. Isto é o que apostan polo I+D+I no noso agro e para a nosa gandería. Temos 371.000 euros menos para a prevención de danos causados por incendios, desastres naturais e catástrofes. A Xunta reparte o gordo de Nadal dos fondos reservados do que debería ser prevención en forma de rozas sin sentido, agora mesmo. Non existe conservación para soutos, para frondosas autóctonas, para faixas perimetrais na defensa das nosas aldeas, onde vive en gran parte poboación moi envellecida. Non hai fondos para pastizais. En troque disto, a Consellería de Medio Rural, que vostede dirixe, roza parcelas de pouca pendente para o disfrute de amigas e dos amigos de alcaldesas e alcaldes afíns. Véxase o que está acontecendo estes días no Concello do Courel. Non acadando así o obxectivo último desta medida, que non é outro que protexer e minimizar ecolóxica e económicamente as zonas afectadas polas vagas dos lumes. E falando da alcaldesa do Courel, non sei que se lleveu vostede á cabeza ao escoitar as súas declaracións en contra dos valentes que veñen a poboar as nosas vilas. Non pensaron en ningún momento en pedir a súa dimisión por actuar en contra do sentir profundo sobre o rural que ten o seu presidente. Que explicación lle pensa dar a esa familia de hórreos que no ano 2017 van a seguir sen unha traída de auga de abastecemento ou sen transporte escolar para os seus cativos? Xa sei que non é competencia súa todas estas actuacións, pero como conselleira de Medio Rural que unha alcaldesa afín ao seu partido político diga isto desa xente deixa moito que desexar. Para vostedes, os habitantes e as habitantes do rural, somos cidadãos de segunda. A súa política premeditada está a afogarnos. Non pretendo aquí dar carnés sobre quen é máis labrego ou máis gandeiro. Somos todos, pero penso que temos que ter políticas concisas e precisas para revitalizalo. Que dicir cando se montou no circo montado por vostedes no que atinxe a desastres naturais e catástrofes, transformando tal medida nun boleto ao azar, ou mellor dito, nun tiro dun dardo
a diana co cor afín ao Partido Popular no mapa da Galiza, para así dar en período electoral axudas por importes superiores a 600.000 euros a zonas de viñedo afectadas polo pedrisco. Unha actuación que compartimos. Pero por que non se fixo o propio con outras zonas que no ano anterior sufriron os mesmos danos? E así, os alcaldes das zonas afectadas sí que reclamamos. Xunto cos produtores e xunto cos produtoras afectadas e afectados, reclamamos as mesmas liñas de axuda que vostede denegou. E digo isto para desmentir o díxome cos que vostede intentou convencer os militantes do Partido Popular das zonas afectadas sobre o desinterese dos alcaldes para pedir esas axudas. Eu solicitei esa axuda e a nós se nos denegou. Cal vai ser o criterio a seguir a partir de agora por parte da súa consellería no tocante a desastres ou catástrofes naturais? 100% de reducción para a adquisición de vehículos contra incendios forestais, non motobombas, todoterreos, e 130.000 euros menos para a renovación e equipamento de EPIs dos nosos bombeiros. De 300.000 euros a cero. Sabe vostede o estado no que se atopan os vehículos todoterreo dos axentes forestais do noso país? Sabe vostede o estado no que se atopan os vehículos todoterreno da Brigada do Servicio de Prevención e Defensa contra Incendios Forestais do noso país? Máis de 400.000 kilómetros por estradas e pistas sempre en mal estado de conservación, con graves problemas mecánicos nos vehículos, o que provoca que gran parte destes coches teñan que ser retirados ou non pasar as ITVs pertinentes. Están vostedes a xogar ca vida das heroínas e dos heróis que están a deixar a vida nos nosos montes para salvar o que a Xunta de Galiza e a Consellería que vostede dirixe non é capaz de facer. En canto aos EPIs, non é de agrado ver como nos recorta en material ignífugo a nós, as bombeiras e os bombeiros forestais, mentre non se inmutan cando conselleiras e conselleiros reciben complementos de vestir en forma de agasallos. O dispositivo de prevención e defensa contra incendios forestais queda reducido a 4.800.000 euros, mentres que o alugueiro de medios aéreos para a extinción incrementanse en 150.000 euros, chegando casi á cifra de 10 millóns. Menos prevención e máis extinción é o que necesitamos. O que pasa que, cando a extinción ven en forma de helicóptero e xe da empresa INER, pois moito mellor para todos vostedes. 340.000 euros menos en silvicultura de prevención, 118.000 euros menos na construción e mantemento de infraestructuras de protección dos montes, 1.300.000 euros de recorte en recuperación de potencial forestal danado. A SOFOR quedan cunha partida agora mesmo de 126.000 euros, reducindo máis do 50% a dotación en comparación cos orzamentos de 2016. Entendo que esta reducción ben dada pois pola pouca repercusión que tivo esta figura que vostedes implantaron cando retiraron a Suxfor, que era unha medida que sí que daba cabida para revitalizar o noso medio, que pasou co Banco de Terras, como ben dixeron os nosos compañeiros. 42.000 euros solo para a redacción de proxectos preventivos. En Marea detectamos que fai tempo que a vostedes o que lle gusta lle dá lucro é a extinción e non a prevención, sigo recalcando. 250.000 euros menos para a defensa sanitaria gandeira, reducción de 5 millóns de euros para a obra nova por mandato da Sociedade Pública de Investimentos. Volvemos ao discurso do noso presidente, o señor Núñez Feijóo, o cal se lle enche a boca anunciando candidatura do medio rural. Como se atreven a enganar a nosas veciñas e os veciños que día a día construen país nas nosas vilas. O persoal laboral da Axencia Galega de Desenvolvemento Rural é un dos grandes damnificados cas medidas de tesoira do seu executivo, xa que no programa de fixación de poboación ao medio rural, un piar dentro da recuperación do noso país, reducen a partida en máis de 700.000 euros. O mesmo pasa co Ingacal, xa que no Plan Galego de Investigación, Desenvolvemento e Innovación vense reducidas as súas partidas a 75.000. Onde están as partidas cos fondos para proxectos de investigacións do Centro de Investigación Agroalimentaria de Mabegondo? Van executar ese plan que vostede anunciou, aunque non concretou para onde é, de regadío da comarca da Limia este ano, un plan de regadío que comezou xa no ano 93, que as concesións da conca hidrográfica xa a punto de rematar, e que dende o ano 93 solo se investiron nel 500.000 euros nun proxecto.
Van vostedes entregar as concentracións parcelarias de Fadoi, así como moitas outras no Concello de Abadín, despois de 23 anos de parálise. Non se sabe que a concentración nin está rematada, nin ten plan de cultivos. E por, se unha cunca de caldo era pouco, pois o alcalde de Abadín, tamén afín ao seu partido, saca a exposición pública unha ordenanza de aproveitamento feita polo Concello para plantar en terreo agrícola pois especies foráneas forestais, nun auténtico exercicio de abuso de poder. Dende En Marea detectamos as empresas privadas como grandes beneficiarias destes orzamentos para o ano 2017. As transferencias de capital a empresas privadas aumentan 18 millóns de euros, 8 millóns e medio a empresas privadas para facerlle traballos a Gader, 6 millóns a empresas privadas para realizarlle traballos a Foga, 1 millón a empresas privadas para a modernización e diversificación do tecido productivo, cando temos as nosas universidades baleiras de contido, 6,7 millóns de euros a empresas privadas para apoio á modernización e internacionalización e mellora da competitividade, etc., etc., etc. É curioso ver como nas transferencias a Gader, que a Gader ata agora lle viña facendo aos concellos, para a fixación de poboación no medio rural, a partida diminúe ata 8 millóns de euros. E creo que como a administración máis próxima a nosas veciñas debía ser unha das principais beneficiarias. Quería preguntarlle tamén, señora conselleira, canto teñen destinado deixar neste orzamento para a posta en marcha da Axencia Galega de Calidade Alimentaria. Non se especifica moi ben no orzamento cales van a ser esas partidas. Non sabemos tamén por que non se conta con Lourizán para a integración nesta axencia e si na de Industria Forestais. Eu creo que temos que ser conscientes de que os recursos forestais comprenden, entre outros, os solos forestais, a auga recollida nas bacias forestais, a diversidade xenética das árbores que conforman un bosque, a biodiversidade total dos ecosistemas forestais e a paisaxe. Señor Rodríguez Estévez, ten que ir rematando tamén. Gracias, señor presidente. Son conscientes de que os investigadores do CID de Lourizán non teñen información sobre o que vostedes pretenden facer con eles e non queren integrarse nesa axencia forestal. Por que non se conta co Centro Tecnolóxico da Carne na inclusión desta axencia galega de calidade alimentaria? As condicións específicas do propio medio rural, tales como a masculinización da actividade agraria, as maiores dificultades para acceder a un emprego aos diferentes servizos, en particular aos relacionados coas novas tecnoloxías, a sobrecarga de traballo doméstico e de cuidado ou a escasa representatividade das mulleres rurais en postos de responsabilidades a toma de decisións fan que as mulleres do noso medio rural teñen dificultades engadidas precisamente por vir no rural. Nos seus orzamentos agora mesmo non se contemplan partidas específicas para a integración das mulleres ao sector do agro e da gandeiría. Recorde vostede a enquisa de poboación activa do EPA que detecta ano tras ano este fenómeno. En concreto, no terceiro trimestre do ano 2016 cuantifica a ocupación das mulleres do sector da agricultura nun 38% fronte a un 62% de homes. Non se contempla ningunha partida importante de impulso a un dos sectores estratégicos e productivos máis importantes para o desenvolvemento económico e social da Galiza, que é a produción de leite. Na actualidade, o sector atópase nunha situación crítica e precaria na Galiza. O número de explotacións que tiveron que pechar dende o inicio deste ano xa se eleva a cifra de 420 e representa o 58% das totais que pecharon en todo o Estado español. Señor presidente. Señor Rodríguez, ten que ir rematando. Ten outro turno. Deixámoslo entón aí. Moitas gracias.